Presentámosche o programa Por Talento Dixital Esenciais de Fundación 11 para mellorar as túas competencias dixitais. Nun mundo cada vez máis conectado, é moi importante protexer os teus datos e a túa privacidade. Presentámosche Seguridade Dixital. Protexe os teus datos e a túa privacidade en liña. Un curso presencial deseñado para persoas con discapacidade. Nesta experiencia formativa de 8 horas, aprenderás as mellores prácticas para manter a túa seguridade en liña e protexer a túa privacidade persoal. Un curso que pon na túa man as ferramentas para usar Internet de forma segura. Desde a creación de contrasinais fortes e fiables, ata a prevención das ameazas máis comúns e a protección da túa privacidade nas redes sociais. Estes son os contidos do curso. Riscos e ameazas na contorna dixital. Protección dos dispositivos. E protección de datos persoais e privacidade en liña. Ademais, aprenderás boas prácticas para manter a túa seguridade dixital. Actualizacións, copias de seguridade, ferramentas de cifraxe. Mellora xa as túas competencias dixitais con Seguridade Dixital. Protexe os teus datos e a túa privacidade en liña. Apúntate. Chama ao teléfono 91 327 60 60 e forma parte do cambio cara a unha sociedade máis conectada e inclusiva. Actuación enmarcada na iniciativa Xeración D, impulsada por Red.es. Colabora Fundación 11, financiado pola Unión Europea. Next Generation, Plan de Recuperación, Goberno de España.